Pues continuamos ahora con Ángeles Silve, que es eh, licenciada en Geografía e Historia, es conservadora del Museo de Pontevedra desde el año 1990 y desde el año 2021 responsable del área de colecciones. Eh, además, eh, hace comisariado, coordinación de un gran número de exposiciones temporales y también de, de, lleva a cabo la producción científica. Y eh, bueno, ha tratado temas como arte arquitectura gallego y desde el barroco hasta la actualidad. Y, y entre sus publicaciones más destacadas, más relevantes, está la de Meu Pontevedra Castelao, 1916-1936, también un artículo en relación con el álbum Nos. Y también un artículo sobre el legado de Castelao en el Museo de Pontevedra en relación al Congreso que hicimos en el Ministerio de la Presidencia. Bueno, pues con el con a, su título de la comunicación es eh, El arte gallego en el exilio en el Museo de Pontevedra. Y cuando quieras, Ángeles. Gracias. Gracias. Bueno, quiero comenzar. Eh, agradecendo ao Consello da Cultura Galega e a Imaculada Real a, a invitación a participar neste foro de memoria. Na miña intervención, como ele acaba de, de decir, vou facer un, un rapidísimo percorrido polo longo proceso de recuperación das coleccións do exilio reunidas no Museo de Pontevedra. Ademais da coñecida figura, a importancia da figura de Castelao, cuxa obra resulta fundamental nos labores de investigación, difusión e musealización da memoria, veremos como dende o tardo franquismo e ata hoxe o rescate da arte galega do exilio constitúe unha das políticas prioritarias de, para o museo o incremento e adquisición de obras eh, que desde a, década dos 70 leva a cabo unha importante tarefa de recuperación das coleccións de artistas galegos, pero tamén de intelectuais como, por exemplo, Sebastián González García Paz ou políticos como Osorio Tafal, personaxes comprometidos co nacionalismo, a república e co e a masonería, que tras o golpe militar do no 36 vironse obligados a a fuxir e a vivir un longo exilio que moitos deles non non poderían volver. Veremos como a través de compras, de doazóns, legados ou depósitos o museo conseguiu integrar nas súas coleccións un valioso patrimonio documental e artístico da diáspora galega. E neste sentido, na primavera de... Ai, na primavera do ano pasado eh, incorporouse ao, ao discurso expositivo da colección permanente do edificio Castelao un apartado dedicado á guerra, á represión e ao exilio que complementa a visión que xa chegaba Castelao nos seus emblemáticos álbumes de guerra eh, expostos ne, nesta, nesta sala que é a segunda que se lle no, na, na colección permanente a, a súa figura. Nesta nova sección eh, que, que está, como digo, dedicada á guerra e a represión eh, Mostranse agora algúns exemplos moi significativos do impacto que tivo a guerra civil na produción de outros artistas galegos exiliados en América. Como veremos máis adiante, son visións dramáticas e comprometidas feitas durante o período bélico por artistas maduros e comprometidos e, e consagrados como Federico Rivas en Buenos Aires ou como Arturo Eusio Souto en, en México. E, Xa en 1932, como vemos neste, neste croquis de distribución da primeira sala de arte galega contemporánea que, que se inaugurou no, no primeiro edificio do museo, no Castro Monteagudo, Agudo, eh artistas como Castelao, como os dous eh, Souto, Souto, Souto e Ixu Souto e Talmén Colmeiro estaban xa presentes nas súas salas. Hai que pensar que estes eh xómenes renovadores eran becarios, foran foran bolseiros da da Deputación de Pontevedra e pasaron xa a integrar eh parte das súas eh súas, as súas das salas do museo. Unhas obras que, a pesar de todas as dificultades e a diferenza do que, de, do que pasaría noutras institucións, mantiveronse sempre no, no discurso expositivo do museo, mesmo desde nos primeiros eh, e máis difíciles anos da posguerra. Así, vemos como, como eh, en 1943, cando se inaugura a segunda, o segundo edificio do museo, o edificio García Flores, se traslada esa sala de arte contemporánea a ese edificio vemos como siguen nela expostas eh, o conxunto de 11 estampas de, eh, de, eh, de Castelao que ele depositara no museo no ano 31 e tamén vemos aí á es esquerda pois, pues, a, a famosa a estampa de, de Arturo Souto. O complexo e longo proceso de incorporación da colección Castelao ao museo é paradigmático da temática de, deste de foro. Esta colección que hoxe conta con preto de 2.000 originais e que xunto coa súa biblioteca, manuscritos, documentos, objetos personais, fotografías, permiten descubrir as múltiples facetas deste, deste personaxe, non? tanto política como artística e literaria. E como xa comentei, comenzara con un primer depósito personal de 11 das súas eh, fermosas estampas, que ele chamaba estampas, Eh, que, pasan, eh, que, que pasan a formar parte do, do museo como depósito del no ano 31. No 37, eh, estas estampas, como todo o conxunto de, de obras que permanecían nos, na súa casa de Pontevedra, serían eh, incautadas eh, merced o, o, o expediente de responsabilidades políticas que se llenco o artista. Pero eh, serían depositadas esas obras da, da casa, serían depositadas judicialmente no museo desde un primeiro momento os responsables do, do museo, sabedores do valor deste de, de este, de conxunto de obras, fixo um, o imposible, se si um, realmente vese as xestións a, a diplomacia extrema coa que logan, logran impedir hasta en dúas ocasións a poxa e a dispersión do, deste, de, de deste de conxunto de obras. Sen dúbida, Castelao coñeceu na Xentina esas xestións, esa, esa defensa da súa obra, e manifestou aos seus achegados o, o seu desexo de que o conxunta da súa obra fose, cando sempre, fose reunido no museo que el axudara a crear. E, morto Castelao no ano 50 será... A, a bueno, a, a depositaria desta desa vontade, a súa a súa iuda, Pereira, eh cuxa férrea determinación vai a ser determinante na na constitución do definitiva da colección. Virginia mm, voltería a España eh a principios dos 60 e despois de mm, complicadas xestións, logrou recuperar os seus dereitos sobre a, a obra artística do seu home e inmediatamente eh, accede ao Museo de Pontevedra no ano 64. Fixo a, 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 a cambio dunha pequena compensación económica, ainda que sú, o seu desexo hubera sido dalo gratuitamente, e, em, pero eh, Bueno, hubo algúns problemas porque as súas irmáns eh, recurriron os seus, seus dereitos como únicas e universais heredarias do seu irmán. Entón, o museo firmaría tamén un acordo con, con Teresa e Josefina Castelao o que mm, quedaría solucionado no ano 68 e ao ano seguinte instalaríase xa a que sería a primeira sala monográfica dedicada a Castelao eh, en 1969. Perdón, ya, xa bebía el seco. Eh, nesta primeira, nesta primeira sala manográfica estarían xa integradas as estampas que, que de Castelao do, depositadas no 31 e unha selección bastante amplia de, de algunhas das obras que chegaran ao museo a través de encautación. En dezembro dese de mismo ano de 1969 morre eh, Virxenia e nos eh, legará no seu testamento todas as obras que conservaba do seu home no seu pequeno piso de Bos Aires. Así, en xaneiro de... en agosto de 1970, xunto a estes deseños de, de bestiario para un vale galego de 1934, ingresan obras tan significativas como Naye Fillo, esta parella de, de negros feitos en, por Castelao en Cuba, a serie de catro dibuixos de gran formato titulada Os meus compañeros, que na seguinte imaxen vemos que xa estaban integradas na, na sala Castelao no 72, así como o fauno e a rolda de nenas que constituyen este conxunto as primeiras obras do exilio de Castelao que, que chegan ao museo. Este este en este ano 72, a, volves a firmar un novo acordo coas irmáns de Castelaú polas que se a, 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 se establece un un pago dunha pensión mensual eh, que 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 afectaba aos dereitos de autor do artista da obra anterior ao 36 e tamén do, do posterior. Este, esta, esta, firma deste documento vai supoñer a consolidación definitiva da titularidade de todos, de todos estes bens de, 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 de Castelao no Museo e que constituyen a, a desta de, de colección. Bueno, aquí vemos a, a Teresa Castelao con e está tamén eh, Francisco Geber Baltar, que é o actual propietario dos dos dereitos de de propiedad intelectual do artista. En en abril de 1981, moi poucos meses despois da, da aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia en de decembro de 80, entrarán outra parte fundamental do legado testamentario de Virginia, os 31 dibuxos orixinais dos álbumes de guerra que son Galicia Mártir, Atila en Galicia e Milicianos. Obras, propaganda de gran dureza e expresividade que o artista expuxera, como se xa se falou esta mañán, en, en a Unión Soviética, en Estados Unidos e Cuba, e, e, como onde viaxara como enviado da República, e, e propaganda da República, polo goberno, encargado polo, polo goberno. Cumpríase con esta achega de, dos álbumes ao museo o último desexo do artista que os deixara eh, eh baixo custodia en, en vos aires do seu amigo e protector Rodolfo Prada, que foi al testamentario tamén de Virginia, con compromiso de enviálas a España eh, ao, e ao Museo de Pontevedra cando se restaurasen as libertades en España e Galicia un gozase de plena autonomía e eh, de un goberno elexido polo povo. Cos mes de guerra chegaría tamén eh, o manuscrito do compensamento en Galiza, o libro dedicado a Alexandre Bóveda, eh, publicado en Buenos Aires, co título de Sempre en Galiza, no ano 44. Eh, os nos seguintes, eh, na, tanto na década dos 80 como dos 90, iríanse incorporando paulatinamente distintas obras procedentes do exilio. Destacan, por exemplo, as aportacións fundamentais de, de, Alfon, de Álvaro Gilvarela e a súa familia, entre elas a masistral serie de dibuixos de negros feitos por, por Castelao en Cuba. E a chegada destas de obras obligaría a ir ampliando e acondicionando a, a sala de, de Castelao. Así, bueno, aí vemos... aí, eh, como decía, eh, cando chegaron os, os, os álbumes de guerra, chegaron no ano 81, pero hasta o ano seguinte non serían instalados na sala. Nese momento non se instalaron, non se instalaron as series completas, sino unha selección de algúns dos dibuixos. Posteriormente, aí vemos unha imaxe do ano 88, non tenemos ninguna que anterior, pero no ano 88 vemos que, que xa están aí colocadas algunhas obras das, as detas testamentaría de, de de Virginia e os álbumes de de negros posteriormente iríanse aínda ampliando máis e tratar remodelación do que tivo a sala nos anos 90 eh, finalmente, os orixinais do, do álbum Nos, eh, perdón, do, dos álbumes de guerra, exíbense ahora de, de, de forma completa, desde o ano do 2012, no, no novo edificio, no último edificio incorporado ao museo que leva tamén o nombre do artista. Aquí, nesta, nesta parte, esta segunda sala dedicada de a Castelao, exíbense, que, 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 que como vexo doble a pantalla, non sei se pasei a, a ou non a pasei. Bueno, esta é a, a, sala do, desde o 2012, que é onde están todas as series completas. Eh, como decía, nesa sala están expostas tamén outras obras que chegan ao museo eh, procedentes de, do exilio como son os originais das ilustracións dos, das cruces de Pedra na Galiza, que, que dona, a, donan os herdeiros da, da familia de, de Álvaro Gil, dos herederos de Álvaro Gil, e a unha obra tan interesante como é a versión definitiva de Os vellos non deben de enamorarse, e, que entra tamén a través da mesma familia, no ano 99. Ese mesmo ano, prodúcese tamén a incorporación de un, unha, un, unha primeira versión dos vellos que ata entón era completamente desconhecida e que foi mercada polo museo ao fillo de, Robert, de Rodolfo Prada en Santiago de Chile, Eh, posteriormente no no ano do 2006 serían adquiridas en en Bos Aires un conxunto de seis das máscaras da primeira representación de de Os Bellos no Teatro Mayo de Buenos Aires, no ano 41, máscaras que perteneceran a Fernando eh Fernando Iglesias, eh Tacholas que foi o foi o director e eh, o intérprete da da, da primeira representación da obra Eh, no ano 1999 tamén foi comprado en Chile eh, un, a, a este, a este herdeiro de, de Prada un importante conxunto de máis de 50 dibuxos e eh, apuntamentos de temática diversa, entre os que destaca algunhas das últimas creacións de, de Castelao como esta magnífica eh, eh, rom Romaría. Con ela chegaron tamén obras anteriores á guerra que se conservaban en América, como é o caso, por exemplo, dos orixinais das ilustracións de das Cruces de Bretaña ou o cartel do xornal Galicia de 1924 que chegan eh, procedentes de de Venezuela. Eh, Castelao chega ser hoxe prioritario na política de incremento de coleccións do museo sendo constante a incorporación de obras ou de materiales relacionados con el. Entre as máis recentes está a coñecida compra dos 51 originais do álbum NOS no ano pasado. Pero, como comentaba o, o comezo da miña intervención, o museo leva a cabo, dende hai décadas e, sobre todo, desde a década dos, de 1990, unha importante tarefa de recuperación, conservación e difusión das coleccións de outros artistas da diáspora americana e europea. Así, o traballo emprendido durante estes anos polo museo conseguiu completar a súa trayectoria artística para integrálos no discurso da historia de arte do século XX en galega que quedará cercenada pola guerra. Ahora farei un rapidísimo recorrido eh, polos máis destacados, porque non, non, non sei se xa me paso, Inmaculada, pero, pero bueno, bueno, paso moi rapideño. Eh, do ilustrador vigués Federico Rivas destacamos esta magistral serie de augadas que baixo o título de visións galegas baixo o xugo da, da falanxa e con unha concepción sembellante a de Castelao no, nos álbumes de guerra reproduce a feroz represión exercida en Bueu a Vila Mariñeira Pontevedresa onde eh, Rivas como, como Maruja Mayo adoitaban eh, pasar o verán e desde onde tiveron que, que fuxir precipitadamente a Argentina. Unhas obras que os están incluídas na, nesa sección que, que instalamos sobre a guerra, a represión e o exilio que Rivas expuxera en Bos Aires e que ao regresar a España a finais dos anos 40 deixara en depósito de Castelao, para que os mandara a España cando o mesmo que os seus se tuvesen garantía de, de, de poder conservarse. E, pero que como, bueno, hai unha curiosa peripecia e polo medio e, e que non chegarían ao museo hasta o ano 1990 por compra de Rivas. Consérvanse tamén algunhas ilustracións feitas en, en Argentina como medio de subsistencia, que eran un, un, uns dos medios que, que utilizaron os, os exiliados galegos para, para poder vivir eh, nos, nos anos de exilio. Do exilio galego en México destaca a figura do escultor Uxío Souto, artista do que, como, vi, como xa vimos, o museo expoñía xa a súa escultura que volvana desde 1932. Tras a morte de Franco, o Xío unha curta viaxe a España no 77 e ese ano aproveita para depositar no museo algunhas das súas obras de preguerra, entre elas a, a icónica Galiciana e Señora. Daquela, a súa figura e a súa trayectoria quedarán totalmente esquecidas en Galicia. E a mostra antolóxica que o museo lle adicou no verán de 1993 sería fundamental na súa recupera, na recuperación e na posta en valor da súa obra. Esta mostra permitiría tamén a chegada ao museo como depósito da súa viúva e fillos de preto de 30 obras realizadas polo artista durante o seu longo exilio. Entre outros, esta magnífica serie de augadas que amosan a súa experiencia personal xunto xusto ao finalizar o conflito, a dramática fuxida a través dos Pirineos e a atormentada visión dos, dos republicanos confinados nos campos de refugiados franceses onde el mismo estivera. Esta esta que se que vemos na parte de baixo en cor, está actualmente cedida polo museo no no Museo Nacional Reina Sofía que integrou na esta última re, reorganización da das súas salas. Vemos tamén, bueno, a, a, tamén chegan estas estas visións tamén da da Guerra das Culturas que fai xa eh durante o seu exilio mexicano e algúns exemplos da súa producción ali nos primeiros anos 40, algunhas donde vemos como asimila as formas eh, étnicas mexicanas, as esculturas feitas en porfido negro, ou os retratos eh, feitos á burguesía local eh, como medio de, de subsistencia, antes de que abandonara a práctica da, da escultura para dedicarse á docencia, hasta, a, prácticamente hasta, hasta, a súa subilación non volve a esculpir. Outra colección importante é a de Arturo Souto, eh, artista pertencente aos novos, eh, foi un dos máis reconhecidos galegos a nivel español nos anos, 20, un artista que como Castelao puxo o seu arte a, a, ao servicio do Ministerio de Propaganda do Goberno Republicano e que como Castelao foi represaliado con un proceso de responsabilidades políticas e sancionado na recuperación da súa figura esquecida tras os anos de exilio, o museo foi tamén esencial o museo que desde 1992 leva incorporando un importante número de obras deste deste artista, pasando das 4 que conservaban antes de antes da guerra ás 41 que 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 se que custodiamos actualmente. Tamén foi fundamental a mostra antolóxica organizada polo museo en 1997, que permitiu catalogar centos de obras de, realizadas polo artista durante o seu exilio mexicano. Como exemplos da súa producción no museo, poño, por exemplo, esta serie de escenas da fronte bélica e, ou esta augada titulada Bombardeo Madrid, que se exibiu xunto co Guernica, no pabellón español na Exposición Internacional de París do 37 e despois en, en Bruselas o ano seguinte. Bueno, vemos algúns exemplos máis de, de, das súas obras no museo que permiten eh, seguir pre, perfectamente a súa trayectoria artística en, en México e que culminan ca doble maternidade unha obra de temática galega na que estaba traballando cando cando morreu cando morreu eh, fulminantemente dun infarto no ano 64. Como se veixo que temos pouco tempo para vou pasar casi correndo, pero bueno, para que? Porque que, te, que son tantos artistas que non me dan máis. Bueno, por exemplo, de Colmeiro, de Colmeiro, que tamén, como víamos, representado no museo desde antes da guerra, incorporáronse nos últimos anos, por distintas eh, vías, obras da súa etapa no exilio bonaerense e tamén no, no Parisín, cando na época de París. Igualmente de Luis Eoane, figura clave da arte contemporánea do que, ademais de un importantísimo número das súas publicacións eh, no exilio nos anos 40 e 50 eh, e, e, e estampas, eh, non se conservaban pinturas hasta o ano 1990 que, gracias a Universidade da súa viuda, de Manuxa, pois eh, se integraron na colección estas tres posteriormente. E, ainda eh, o museo faría algunhas compras mm, de obras eh, feitas en Argentina polo, polo artista, entre que destaca, por exemplo, o álbum Homenaxe a Roesli, que está ilustrado con unha serie de, de, de augadas con, que, que mostran escenas de traballo feminino ou deseños de cerámica, ilustracións, etc. Outro dos representados E o, o vigués Martín Echegaray, artista vinculado á masonería, e que viviu exiliado en París, onde morreu no 57. Dele, ademais dun importante conxunto de dibuixos que se mercaron no 2005, e que, ao que, aos que pertence este autorretrato, conservase este óleo, que é un retrato das súas irmáns, unha obra de 1928 que, que las mismas donaron ao museo, que nos permite tamén poñer rostro a estas mulleres aí, Xo, xóvenes e alleas ao drama, porque elas vivirían tamén o exilio en Bos Aires, onde parte da familia chegará e tuvo que fuxir despois de que asasinaran a, un, a outro dos irmáns. Tamén nos anos 2000 mercaronse obras destacadas de Maruja Mayo, de Granel, e... Eh, xunto con estas nombres eh, cruciais da, da arte galega, conservan xa tamén obras de outros máis descoñecidos como de Pedro García Lema, que foi no ano 35 bolseiro polas Catro de Diputacións Galegas, eh representando ao, ao goberno republicano en actividades culturais en América e que véncellado á masonería viviría un, un, o seu exilio en Argentina Estados Unidos e varios países la, Latino, latinoamericanos hasta o ano 76. 76. Tamén hai importantes obras eh, dos, dos outros artistas que desde comezos da década dos 50, como xa se comentou esta mañá, viviron un exilio máis ou menos voluntario, cultural, eh, como foron Isadia Azpardo e Laseiro, que se establecen en, en Bos Aires uniéndose o grupo de republicanos e, galeguistas. De la Seiro, eh, mercaronse nos últimos anos importantes obras realizadas na capital asertina. Esta mañan, eh, Javier Buján comentaba uns murais que, que, que se foron levantados de dos edificios en, Buenos Aires e que foron mercados no, no museo e que son estes que proxetamos aquí. Xa, casi para terminar, Quero tamén expoñer pola curiosidade este retrato que supuxo para Laseiro a medalla de ouro da Primera Bienal de Arte de Pontevedra no ano 70. E que realmente é un retrato do xeral Martínez Monge, que foi un importante militar republicano, masón, que se exiliou ao terminar a Guerra Civil en Arxentina. E ali o retrata Laseiro no ano 61 o, o, o curioso é que este retrato o presenta en 1970 a, a un certamen oficial, claro, coñecendo a Laxeiro, puxolle de, de título retrato, non identificou o personaxe, pero eh, pareceme curioso e tamén por poñer outro rostro do exilio que non, que non se xa galego, pois, así. E xa para terminar, que, quero facer esta a última, prometo. Eh, un exemplo destes artistas que, que viviron un dolorosísimo eh, un exilio interior. E alguns deles mm, quedaron traumatizados, feridos de morte, mm, como, case, como temos o caso de, de Maside ou como o propio Torres, que ambos os dous moi ben representados no museo. Pero quixen traer aquí a, a, as obras deste de Celestino Poza Pastraña, un oxe completamente desconhecido e que é un, un exemplo paradigmático dese, dese horror de, do exilio interior que viviron moitos deles. Este, ele foi médico, era, era, foi, estudiou na residencia de estudiantes, amigo de, de Lorca, de, de Buñuel, de Dalí, de, de todo o grupo de intelectuais eh, dos anos 20 en, en Madrid e ali iniciara unha prometedora unh, carreira artística eh, ben sellado ás vanguardas. Pero fillo de unha, estaba comprometido políticamente, fillo de unha familia que foi especialmente eh, represaliada e perseguida eh, polo, polo franquismo en Pontevedra. Estuvo preso con seu pai na illa de San Simón, seu irmán e seu cuñado foron asesinados, eh, e despois da guerra eh, exerzou a medicina con moitas dificultades, foi mm, eh, represaliado moitas veces, eh, pero eh, abandona a pintura ata os anos 60. Eh, nos que a retoma mostrando, como vemos, na súa obras esa sordidez e ese, esa, ese dano interior desas terribles experiencias que el pasara. Eh, desgraciadamente estaba preparando a súa primeira exposición eh, de obras que en Barcelona e eh, falleceu nun accidente de tráfico co que tampouco pudo desarrollar nin, nunca a súa, a súa, o seu desecho. Moitas gracias e eh, disculpen por pasarme que sempre me paso.